Somos un país rico. Somos un país cheo de recursos. E somos un país que está en venda. E isto temos que dicir moi alto. Está en venda. Está en venda o noso vento, a costa de todos e todas nós. Está en venda o noso vento porque nos van chantar muiños. Eses grandes muiños de 200 metros de altura van nos chantar a menos de 500 metros das casas. Onde lles cadre ben a eles. E moitos de nós que peinamos canas desde hai tempo, recordamos cando encheron moitos vales de auga. E nós sin luz. E nós cun verme de luz a poucos quilómetros do embalse. E a luz iba pa onde iba. E iba ao prezo que iba. E agora outra vez, pero agora é o vento. Agora failles falta o vento de Galicia e veñen por el. E veñen coas condicións de sempre, con nada. Non traen nada nas mans. Non dan nada a cambio. E eso sí, o que nos dan é muiños encima, pistas enormes, destrozannos as traídas de auga, destrozannos os manantiais, porque eso leva anclaxes, e destrozannos o que faga falta, e nós calados. Pois non, nós non estamos calados, os do BNG non estamos calados. Porque é que tamén agora descubriron que tamén se poden poñer na beira do mar, en mar adentro, e non importa que o peixe escape. Están nolo dicindo os portugueses de Viana do Castelo, están dicindo que aquí chantaron catro ou cinco, e o peixe marchou, e xa non hai peixe. É igual que nós agora vivimos do aire, xa non pescamos, ou pescamos. 64.000 familias viven da pesca aínda. Non importa. Non importa tampouco que o primeiro temporal que veña por esas terras, por esas beiras do mar que se chaman Costa da Morte, que lance as plataformas a terra. Non importa, o negocio está feito. E o negocio está feito en nome do que vos decía antes, do que nega a prima de Rajoy. Hai que fastidiarse. Porque está feito en nome da ecoloxía, en nome de eso que do medio ambiente. É mentira. É mentira. O mismo que nos mentiron cando nos decían que esta fala que estou usando e a que estou seguro que usades a maior parte de vós non servía para nada. Había que falar outras falas. E quitaron o galego prácticamente da escola e meteron o inglés, que ahora hai que falar inglés todo o mundo. É mentira. Por eso vos falaba do sentido común. Temos que recuperar o sentido común. E o sentido común é recuperar o voto para un equipo de xente nova, de xente que non gana nada con isto, de xente que está disposta a sacrificarse e está disposta a dialogar e a falar cos veciños un por un e todos xuntos. E diseñar un concello novo, un concello aberto, un concello transparente, un concello para todos, non para catro. E un concello onde non haxa negocios ocultos. Eu non sei os que pode haber aquí, pero sei os que hai en moitos concellos de Galicia. Eu fun alcalde 2 meses e un día, botáronme porque por meterme na folga do leite, por defender aos gandeiros do meu concello e dos concellos de Redonda, non eu, sino o meu equipo. E por moitas máis cousas. Tentan eso, tentan calarnos, porque nós facemos política, os outros non. Meterse nunha candidatura do BNG e meterse nunha candidatura que fai política. E nós, no Parlamento, facemos política, dígnolo. Os da dereita dígnolo constantemente. É que iso é política, é ideoloxía. Claro, o que ustedes fan non. Non é política. Deixo-vos cunha canción que naceu precisamente dunha das cousas que vos decía antes. Cando nos dixeron que había que falar inglés e que os rapaces tiñan que estar en colexios plurilingües e esquecerse deso de falar o galego, porque o galego non sirve nada máis que para falar na casa, como falaba José María Aznar o catalán. Pois ben, o galego sirve para moitas máis cousas. Non van poder. Non van poder montar os eólicos onde lles dé a gana. Non van poder destrozar este país. Non van poder botarnos de cultivar este país e de sacar as nosas vacas a pacer. Non van poder. Non van poder porque levamos moito tempo aquí. Hai moito tempo que estamos aquí. Estamos aquí e seguiremos estando aquí, mal que lle pese a quen sexa. Porque este país ten leite e mar nas veas. Porque este país ten futuro. Todo o futuro que todos e todas nós queiramos darlle. Imos estando por aquí, levamos séculos aquí, neste sen norte, con esta fala e este ser, con este eterno escurecer, con esta noite. Vimos do fondo devagar, sen intención de renunciar ás madrugadas. E seguiremos por aquí, eternamente por aquí, fato de mentes aluadas. Pois procuramos unha luz, a nosa historia, esa luz que non se apaga. A luz de ser chegando a ser un camiñar de pobo e fe en alborada. E arredaremos dunha vez o voso noxo, o voso fel que nos desnorta, o voso odio cara a nós, odio tamén de vos pra vos, guerra de idiotas. A matria clama corazón en liberdade, na razón do sufrimento. Vos reclamades per vivir no privilexio de exixir sometemento. Nada vos queda por facer, a vosa teima fai crecer a nosa loita. Sempre volvemos renacer, sempre xurdimos outra vez tras mil derrotas. E aquí estaremos ao final en pé de matria comunal, coa luz a porta, con esa luz que nos negou tanta mentira que borrou a nosa historia. Imos estando por aquí, levamos séculos aquí.